Ola de novo. Desta volta falaremos dos CMDLEDs. Como xa dixe na introdución, un CMDLED non é máis que, sería un comando, un antigo comando de CMD ou de patch. Ahora mismo con PowerShell denomínase CMDLED. E o CMDLED ten unha sintaxe determinada, vale? Xeralmente está formado por dúas ou máis palabras, pero como mínimo dúas están formadas por verbo guión acción. Por exemplo, abrimos unha consola, PowerShell, témola aquí, non é preciso que abramos en modo administrador desta volta, e escribimos, pois, por exemplo, get host. Lembrade que aquí tamén funciona o tabulador, vale? Fixadevos, el autocompleta. E con get host o que estamos amosando é a versión, vale? Neste caso estamos dicindo que é unha versión 5.1, vale? Unha versión algo antigua, pero pódese actualizar. Outro CMDLED interesante sería o get help. Vale, se o get help sería, por exemplo, sería como man en Bash. Bash ou Linux, mellor dito. E o que fai sería amosar unha axuda, vale? O que pasa que get help soese utilizar en combinación con outro CMDLED, pois, por exemplo, escribimos get help de get host. De get host. Vale, e amosaríanos unha pequena axuda. Está bastante parca porque, xa vos digo, tamén se pode actualizar a axuda e podería facerse esta actualización con update help. Vale, isto lanza unha actualización e, tarda bastante e podería darvos algún erro, vale, dependendo dos administradores e un pouco da configuración do voso equipo. Outro CMDLED interesante sería o get execution policy, vale? As políticas de execución teñen que ver co nivel de seguridade, vale? Por defecto, PowerShell trae un sistema de control de scripts, vale? De xeito que ti non podas executar ou lanzar scripts determinados, vale? Scripts que non sexan propios de Windows, etc. Claro, a min isto non me interesa. Nós o que queremos é crear os nosos propios scripts e lanzar os nosos propios scripts, co cal teríamos que mudar estas políticas. Para ello utilizamos o cmdlet set execution policy e dicimoslle que queremos asignarlle a política remote signet, que ten que ver, pregúntanos se queremos facer esta modificación. E que pasa? Que eu aquí non podo facelo. Por que? Porque non son administrador. Co cal, haberá que lanzar unha máquina virtual. Por se realizades isto na vosa casa, pois non teredes estes problemas, vale? Eu, como aquí non teño permiso de administrador, terei que abrir o PowerShell, pero desta vez como administrador, vale? Unha vez aberta a consola como administrador, xa podo modificar set execution policy, lembrade remotes signet, vale? Dicimoslle que sí, desta volta xa non dará erro. Facemos agora un get execution policy e vemos que xa a mudou. A este CMDLED pódese asignar un scope, dicir, un ámbito, pero se non lle dis nada, por defecto está collendo ao local machine, que é o que nos interesa, vale? Voltando a algún dos CMDLED xa vistos, como get help, unha vez actualizada a axuda como administrador, podemos voltar a executalo. Por exemplo, outro CMDLED interesante sería, por exemplo, getDate, vale? Que nos devolve a data. Aquí temos, pois, xa algo máis de información sobre este CMDLED, pero se non nos chega, hai parámetros, pois, como por exemplo examples, que o que nos amosaría, pois, son exemplos de uso, vale? Pois, por exemplo, simplemente teríamos esta saída, vale? Con display hint, date, etc. Aquí teríamos, xa vos digo, exemplos con formatos, exemplos de uso, vale? É bastante útil esta ferramenta. Se vos lembrades un pouquiño de Linux, existía un concepto que eran os pipes ou tuberías, que consistía en pasarlle a saída dun comando, pois, por exemplo, getDate, a saída deste comando a outro comando que sería fl, vale? Que neste caso sería format lane. E fixadevos a diferencia, o que está facendo é amosar a saída do comando getDate, pero cun formato determinado que é o que lle estamos dicindo, vale? Pero estamos usando esa tubería. Lembrade, saída deste comando, entrada deste comando.
Deste xeito, usando combinacións, pois eu podo dicirlle que saque ese formato, pero que me saque só o día, vale? Ou que me saque só o día e o ano. Perdón. Para facelo así, se quero sacar dous, se quero sacar un, non hai problema, vale? Pero se quero sacar dous, hai que utilizar a coma, vale? Agora falaremos das variables, vale? Vou crear unha variable que se chame fecha, vou asignar bueno, o resultado de getDate, co cal eu podo invocar directamente xa a esa variable. Para elo só teremos que utilizar o carácter dólar na declaración e o carácter dólar na chamada. Fixadevos que non estou utilizando ningún comando de saída, vale? Nin escribe por pantalla, nin xa veremos o cmdlet axeitado para isto, vale? Se poñedes directamente a variable, el vai na amosar directamente, vale? Só lembrar que estamos falando dun lenguaxe orientado a obxectos, que Microsoft pretende que sexa orientado a obxectos, co cal eu podo facer cousas como estas, vale? Get type, vale? E fixadevos a saída que está dicíndome que é un obxecto de tipo datetime, vale? Pero incluso a maiores pode dicir que só me saque o nome, vale? Que só me saque unha propiedade do método getType do obxecto fecha, que é un, bueno, o resultado do getDate. Que pasa? Que isto é moi potente, vale? Pero ser tan potente tamén hai o perigo de perdernos. Entón, por exemplo, para ver un pouco por onde andamos, podemos utilizar o pipe asociado co cmdlet getMember, vale? E nos saen pois todos os métodos que teríamos asociado a ese obxecto que é de tipo datetime, vale? E incluso as propiedades tamén. Así que podo facer directamente fecha.day e amósame a propiedade day do obxecto fecha. Pero, bueno, a modo de introdución do que serían os cmdlets das variables, con isto sería máis que suficiente.